máis complexa. Por iso, para valorar a acción dun goberno, os resultados da súa política económica e laboral, o mellor instrumento é facer unha análise comparada co que ocurre con outros territorios, neste caso, o noso país, co resto das comunidades autónomas que conforman o Estado. Vou dicir un dato que me gustaría que os deputados e as deputadas escoitaran con atención. A comunidade autónoma que ten a peor evolución laboral dende o ano 2007 en todo o Estado español é Galicia. Son datos do Instituto Nacional de Estadística, da EPA, comparando o primeiro trimestre do ano 2009, cando o PP empezou a gobernar, co primeiro trimestre do ano 2017. E a comparación desas datas demostra que a evolución das variables do mercado de traballo foron a peor en todos os casos. Menos emprego, máis desemprego, máis precariedade laboral, menos población activa. Ben, isto é unha interpelación. Eu son respetuoso cas fórmulas do Parlamento. Incluso teño esa pretensión de que cando fago unha pregunta na Comisión de Economía se me responda. Como isto é unha interpelación, vou interpelar. Deixo análise, vou interpelar. Señor conselleiro de Emprego, como pode explicar que en Galicia haxa 136.700 empregos menos que cando empezou a gobernar fai 8 anos? Como é posible que despois de 3 anos de crecemento do PIB teñamos un nivel de emprego moi inferior ao que tiñamos no ano 2009, no momento máis duro da gran recesión? Como pode explicar que nas dúas últimas legislaturas a destrucción de emprego en Galicia fora do 12%, mentras que na media do Estado foi do 4%. Isto é, a destrucción de postos de traballo no noso país multiplica. É o 275% máis alta que a media do Estado. Señor conselleiro, como pode explicar que Galicia sexa a comunidade autónoma que máis emprego perdeu entre as 17 que conforman o Estado español entre o ano 2009 e o ano 2017? Cambio de ramo. Señor conselleiro de Industria, como se pode explicar que dende o ano 2009 perdéramos 46.000 postos de traballo na industria? Un de cada 4 dos que había cando vostede empezou a gobernar. E iso fai que Galicia, escoítelo ben, sexa a comunidade autónoma do Estado que máis emprego industrial perdeu. Señora conselleira de Medio Rural, como pode explicar que, a pesar da nosa especialización productiva, das nosas ventaxas competitivas na agricultura, na gandeiría, na pesca, perdéramos 20.000 postos de traballo? Un de cada 5 dos que había. E iso fai que Galicia sexa a comunidade autónoma que máis emprego no sector primario perdeu dende o ano 2009. Como pode explicar, señor conselleiro de Desemprego, que despois de 3 anos diso que o discurso do poder chama recuperación, siga habendo en Galicia 217.100 persoas en paro, 57.000 máis que cando empezaron a gobernar? Señor conselleiro de, creo que se senta por aí, de Política Social, como pode explicar que o número de fogares en Galicia que teñen a todos os membros en paro aumentara ao 65% desde que ocupou o Consello da Xunta? Xa son 75.000. E os fogares que non teñen ningún ingreso, nin salario, nin pensión, nin prestación por desemprego, se incrementou o 100%. Como pode explicar, pregunta fundamental, como pode explicar a Xunta de Galicia que dende o ano 2009 o desemprego medrara en Galicia, atentos, 6 veces máis que a media de España? 6 veces máis a taxa de variación da población parada, desempregada, que na media de España. Que explicación ten que dende o ano 2009 Galicia sexa a comunidade autónoma na que máis medrou o desemprego entre as 17 comunidades autónomas do Estado, a Andalucía incluída? Que explicación ten que o diferencial positivo que ten e tiña o noso país na taxa de paro, que era do 5,2, a nosa taxa de paro estaba 5,2 puntos por debaixo da media do Estado, agora só sexa de 1,4 puntos? Isto é, se reducira ese diferencial positivo para o noso país no 73%. Como pode explicar que haxa
máis de 90.000 persoas que levan en desemprego máis de 2 anos. Mentres que no ano 2009, no momento da gran recesión, eran 22.000. Isto é, os parados de moi longa duración, os excluídos do mercado de traballo nesta fase que se chama recuperación son 4 veces máis que os que había no momento da gran recesión. Remato. Señor Feijóo, como pode explicar que Galicia sexa a comunidade autónoma do Estado coa peor evolución laboral das 17 comunidades que conforman o Estado español? Non é que esteamos entre as peores, é que somos a peor, a que máis emprego destrúe, na que máis medra o desemprego, a que perde máis emprego na industria ou no sector primario. Señor conselleiro, cal é a explicación desta anomalía galega? Que sentido ten que sexamos a peor comunidade autónoma na evolución do mercado de traballo dende o ano 2009 hasta o ano 2017, no tempo que vostedes levan gobernando? Hai algunha explicación desta anomalía do noso mercado de traballo que tanto sufrimento produce a nosa poboación que non sexa a explicación á política económica do seu goberno? Moitas gracias. Gracias, señor Lago. Resposta do conselleiro de Economía, Emprego e Industria. Moitas gracias, señor presidente. Señor Lago, agradézolle que efectivamente traiga a esta Cámara a situación do mercado laboral e, polo tanto, o principal obxectivo, o principal reto que temos dentro do Goberno desde as diferentes consellerías para loitar efectivamente contra o paro e, sobre todo, para crear emprego e crear emprego de calidade, que ese o verdadeiro obxectivo. O único que me chama a atención é que vostede traiga aquí este debate e, unha vez máis, se sitúe e intente sesgar e intente exaxerar a súa análise estatística facendo referencia á situación e á comparativa dende o ano 2009. E me chama a atención porque eso vostede sabe perfectamente que non é realista. Vostede di que no primeiro trimestre de 2009 Galicia estaba no máis duro da gran recesión. Eso o di o seu texto, o dixo